Os cambios de lista a última hora e as disputas internas no partido levaron a María Rei e ao seu equipo de confianza a dimitir de todos os seus cargos, unha decisión moi meditada pola que fora responsable municipal de Ciudadanos nos últimos anos. O principal motivo quizáis foron as formas que empregaron con nós despois de traballar durante casi 5 anos sin descanso e de por a Cidadáns no mapa de Galicia e de Pontevedra, pero ademais é que o partido escora ás veces á dereita e nos entramos nun partido de centro-esquerda. María Rei asegura que esta decisión de abandonar o partido xa estaba tomada moito antes de coñecer os resultados electorais. Falamos moito cando nos comunicaron que había un cambio de lista e eu nese intre xa decidín que me marchaba, pero sí que quedei polo equipo e polo que nos habíamos traballado e por o que pensábamos que Pontevedra merecía. Aínda que decidiu poñer punto e aparte a súa etapa ao fronte da Corporación Laranxa, María Rei non descarta volver nun futuro á política local. De momento o que me vou ir é de vacacións en canto poida, a vida é moi longa. A min a política me gusta, eu estaba en política por unha decisión porque eu o levo no sangue e nunca se sabe o que vai pasar. María Rei abandona Ciudadanos coa cabeza alta por todo o traballo que tanto ela como o seu equipo realizaron nos últimos 4 anos na oposición. Agora soamente queda esperar a que o tempo decida se este é un adeus ou un ata pronto.